te chamas? Toe. Pensas que hai moitas mulleres escritoras? A ver, vos coñecedes moitas? Poñedes a pensar así un momentiño, seríades capaces de dicir moitos nomes? Non. Solo que coñezco Ti sabes unha? Diga quen coñeces. A Beatriz, moi ben. A ver, eu penso que... Yo sé una chica que no me acuerdo cómo se llamaba, que sacó su primer libro. Ben. Bueno, pois si aquí está Beatriz e estou eu, quero decir que evidentemente como as meigas, a velas hainas, verdade? Claro que sí. Moitas, eu creo que nunca son moitas. Necesitamos que haxa moitas escritoras, igual que hai moitos escritores, porque necesitamos contar as historias, as que nos pasan na realidade, e as que soñamos, as que imaginamos, nós, como mulleres, igual que tamén nos homens. Hai moitas hoxe en día, hai moitas máis que noutros tempos, que anos atrás. É certo que hai máis. En calquera caso, sempre ten que haber máis. É moi importante que haxa moitas mulleres que nos guste ler, que nos guste pensar, reflexionar, soñar, e que ademais nos guste escribir e compartir todos eses pensamentos, esas emocións, eses gustos, eses medos tamén, vale? O que me gusta e o que non, con todo o mundo. E un pouco foi o que fixen con Xandra, escribir un soño, algo que eu tiña por dentro, que estaba voando no interior, pero poñerme a escribilo e despois ter a sorte de que con unha editorial como Urco que confiasen nese meu soño e que decidisen publicalo e chegar a poñer nas vosas mans un exemplar, unha Xandra. Entón é moi importante que haxa moitas escritoras, igual que tamén moitos escritores. E é moi importante que vos tamén empecedes a querer escribir, porque escribir xa sabedes escribir, a que sí? Pois iso, hai que seguir escribindo, vale? Proba superada? Sí. Sí? Bueno, outra pregunta, Antón, tócache a ti. E ti como te chamas? Antón, encantada de conocerte, Antón. ¿Qué tal lo pasas escribiendo? Que tal o paso? Pois mira, a ver, gústame moito. Como acontece sempre coas cousas boas, cada vez gusta máis. A que sí? Cando algo nos gusta, cada vez nos gusta máis. Que pasa coa escrita? Igual que coa lectura, que canto máis te relacionas con ela, máis te atrapa. É como unha tea de araña. Máis te envolve, máis te atrapa. Canto máis lees, máis ganas tes de escribir, porque pensas en moitas máis cousas, reflexionas, de repente te decatas de algo no que antes non pensabas, pero que esa lectura actúa así un pouco como o anzol, e lle pican os peixes, non? Ai, mira, como me gustaría falar disto, escribir sobre este tema. Entón, paso ben, pero tamén teño que facer algunha confesión. Ás veces non o paso ben, porque escribir é un traballo como outro calquera. Hai que dedicarlle tempo, hai que pensar moito sobre ese traballo, hai que revisalo ben, que non leve falta de ortografía, verdade? Hasta que ao final chega a convencerte, pois hai momentos en que o pasas a ser regular, porque todos nos podemos sentir inseguros, verdade? Cando facemos algo e pensamos, isto estará ben, isto realmente estará ben completo así, quen o lea vai entender e vai ser capaz de descubrir todo o que eu quero plasmar aquí neste texto, con estas palabras, escollería as palabras adecuadas, ao mellor estou equivocando con algunha. Entón, ás veces, a inseguridade pómase un pouco nerviosa, teño que recoñecelo. Non lle contedes a ninguén fora de aquí, vale?
pero a vos sí que vos lo digo. Ás veces me dá así un pouquiño de medo. E con este libro, como dixo Beatriz, como era o primeiro que ían ler, sobre todo, nenos e nenas como a vos, pois estaba un pouco máis nerviosa aínda, porque vos sodes moi bons lectores e lectoras. Non disimulades, verdade? Nin decides mentiras, decides as cousas como as vedes, como vos parece. E iso os maiores danos un pouco de medo, que se nos digan as verdades. E entón, pois, dixen, a ver que pasa, a ver que pasa. Pero escribindo paseino moi ben. Sobre todo, vou vos facer tamén así unha confesión, outro segredo. Paseino ben, porque cando estaba escrito e cando xa me parecía que podía estar rematado, sentíme moi contenta, moi satisfeita. Sabedes por qué? Isto é un segredo tamén, vale? Hoxe vou vos contar así algúns segredos que non poden salir de aquí entre nós. Só se lle poden contar a alguén que lea Xandra. Entón, despois, se non, non, vale? Como antes dixo Beatriz, eu teño escrito varios libros, pero son libros que en principio leen os máis maiores. E cando eu estaba publicando algúns libros, a miña filla que se chama Mariña, e que nese momento era máis ou menos así como a vos, agora un pouco maior, díxome, eu sempre lle contaba contos, e lía contos tamén. Moitas veces os inventaba eu. E ela un día díxome, mamá, por que non escribes os contos que me estás contando? Por que non escribes un conto para nenos e para nenas? E deixas de escribir cousas para maiores que son sempre aburridísimas e non lle interesan a ninguén. E iso fíxome pensar. Cando unha filla che pide que escribas un conto e que non escribas só libros para maiores, pois as nais somos moi responsables e decimos seguro que tomamos razón. Entón, intenteino e cando rematei, pois tamén sentí unha satisfacción e un orgullo grande por poder cumprir un soño da miña filla. Respondí ben? Demais, falei moito. Non? Outra pregunta? Ben. Como imaginaches o conto? Ai, eso é unha historia moi bonita. Eu non sei como pensastes vos que puiden imaginar esa historia. Non sei. Pensástelo? Como se lle ocorre unha alhandra que quere voar? Que clase de loucura é esta? Soños. Sí, un soño. Pois mirade, cando Mariña me fixo esa proposta, petición, eu dixenlle, vale, vou intentar. A ti, que conto che gustaría que escribise? E ela díxome, a min gustaríame moito que escribises un conto dunha alhandra que quere voar. E a partir de aí escribí un conto. Mariña deume a clave. Era o que quería escoitar ela, o que lle gustaría ler. Entón, a partir de aí, naceu Xandra, a alhandra que quería voar. E imagineina. Empecé a soñar e empecé a voar. E dese soño e dese voo, acompañada de Xandra, na miña imaginación, case sempre polas noites, cando na casa hai algo de silencio, escribín este conto. Así que a culpa de todo é de Mariña, xa o vedes, non? Da miña filla, vale? Eu convídovos a que tamén lle insinuedes a papás, mamás, irmás, avós, aboas, padriños, madriñas, a que vos queirades, a que vos escriba un conto. Igual levades unha sorpresa e aparece por aí un conto inesperado. Dale? Ben. Quen? Pacha ti entón? Sí, a ver, é fácil a pregunta. Se non foras profesora de escritora, que farías? Ai, que difícil. Esa é unha pregunta moi difícil, é moi difícil. Mira, se non fose profesora, non sei que sería. Si
pero, necesitaría moitísimo tempo para pensar iso. Sabes por qué? Porque eu tive a ilusión de ser profesora dende moi noviña. Dende moi noviña. Porque me gustaba, naquele momento non o sabía, logo me fui dando conta, porque me gustaba falar coas persoas das cousas que eu vía, que escoitaba, que me contaba, e gustábame transmitir, comunicar. Entón, sobre todo, cando tiven magníficos profesores no Instituto de Monelos, que igual vos sou aquí na cidade, na Coruña, vale, eu estudei ali, tivemos profesores que transmitían tan ben as materias que dixen, é que eu quero ser iso, eu quero ser profesora, porque me gusta transmitir, axudar a aprender, a facernos preguntas en equipo, traballar coordinadamente entre todos, colaborando. Entón, é algo que tiven tan claro desde hai tantos anos que me gustaría ser capaz de identificar outra profesión, outra vocación. Tería que ser algunha onde houvese esa función social, esa capacidade de compartir con alguén algo que nos poida ser bon para todos. E non sei exactamente que profesión sería esa. Ao mellor nestes momentos podería ser algo vinculado coa atención aos maiores. Esas profesións que permiten falar con eles, compartir, recoller a súa memoria, axudalos a que teñan as mellores condicións de vida posibles. Seguramente sería algo así. Sabedes o que nunca podería ser? Médica, nin enfermeira, porque non me gusta estar cerca de quen sofre. Entón, aí sí que creo que non sería unha boa profesional, non, porque gustame máis estar nestes ambientes en que todos queremos falar, aprender, verdade, compartir, facer preguntas, outras preguntas, máis preguntas, buscar respostas. Creo que esta é a miña vocación. E o de escritora, pois foi vindo sin buscar, en principio así de forma casual, porque apareces de repente en proxectos, con grupos de traballo, e ao final o que decía antes, escribir é como unha tea de araña que te vai atrapando, cada vez che gusta máis, e agora escribiches isto, e logo queres escribir outro, e acabas escribindo, pois, varios libros. Non, 40.000 ainda, non, pero casi. Imos chegando. Vale? A ti que che gustaría ser os maiores? Ainda non hai pensado. A ti o fútbol, futbolista logo. E a ti? Enfermeira, vaya, ves, menos mal, ten que ver todo no mundo. Las chicas que juegan. Unha cirurxá, unha médica cirurxá, caramba. Que admiración sinto por esas profesións. Hai máis preguntas? Sí. Papallazo, é agora? Pois ben. ¿Pensas que es más difícil para una mujer ser escritora que para un hombre? Sí, é máis difícil. É máis difícil porque as mulleres facemos moitas cousas. Asumimos moitas responsabilidades, facemos moitas tarefas ao longo do día, e iso moitos están dicindo así coa cabeza. É verdade o que estou dicindo? Sí, verdade? Porque o meu pai sempre teña que ir a traballar. E como a miña nai está en casa, ten que hacer as tarefas, porque nós estamos en coma. Claro. E meu pai está traballando. Claro. Papá traballa fora da casa e mamá traballa na casa. E tamén o seu traballo. E tamén ten o seu traballo. Sí. Claro. Entón, traballa nunha tenda de zapatos. moi ben. Entón, ela fai o seu traballo profesional fora da casa, na casa tamén fai o traballo doméstico, está pendente de ti, verdade? Eu non teño ningún. Non tes animais.
ben, pero estar pendente de ti, verdade? De todo o que necesitas para o teu traballo, na escola, do que necesitas na casa, verdade? De facer o xantar. Ben, pois, o que acaba de decir Antón, eu tamén o fago. Traballo no meu instituto, traballo na casa, estou pendente das miñas fillas tamén, ainda que xa son máis maiores que a vos, escribo. Que quere dicir iso? Que quere dicir iso? Que temos... que nos custa moito sacar todo adiante. Por iso necesitamos colaboración, axuda e que todos os membros da casa compartan todas as tarefas. Se eu traballo fora e o meu home tamén traballa fora, na casa tamén temos que traballar os dous. E as miñas fillas, na casa, aínda que elas tamén teñen que atender a súa formación, os seus estudos, igual que a vos, na casa tamén teñen que asumir as súas responsabilidades. De acordo? Entón, se todos repartimos todas as tarefas que temos que facer, podemos facer moitas máis cousas que queremos facer. Entón, é difícil ser escritora porque é un traballo engadido a todos os que facemos. De acordo? Se o repartimos entre todos, os da casa, e a sociedade tamén nos axuda, poderemos evidentemente escribir moito máis e mellor. Porque para escribir o que se necesita, sabedes o que é? Que vos parece que se necesita para escribir? Tempo. Imaginación. Tempo para traballar, tempo para pensar, verdade? Para poder concentrarse. Estar descansada, para poder soñar, para poder ter soños. Entendedes todo isto perfectamente. A que entendedes perfectamente? A que se repartimos todo o que temos que facer entre todos, podemos leválo moito mellor e ter máis tempo para facer o que nos queramos. É moito máis fácil para todos. Claro, para todos. E vamos sentirnos máis contentas, temos máis coordinación, sentímonos máis felices, vale? Máis satisfeitas co que facemos, conseguimos os nosos logros, e iso é moi importante, porque entón o que imos a contaxiar, pois esa satisfacción e esa alegría. E se non contaxiamos, pois son outro tipo de sentimentos bastante máis tristes e frustrantes. De acordo? Moi ben. Ahora, tocas a ti. Xa fuxixamos os colexios a falar dos teus libros. Que foi o máis raro que che preguntaron? Raro, pois... Eu creo que o que máis me chamou a atención é ter que explicarlles por que quixen que unha alandra voase. E iso é difícil, claro, porque hai que soñarlo, hai que imaginarlo, verdade? Agora, o que máis me sorprendeu, porque me sentín casi como se me fixesen unha radiografía. Vos sabedes o que se ve nas radiografías, verdade? Todo por dentro, verdade? Pois eu sentíme así, como se con esa pregunta un neno máis pequeno ainda que vos, de sexto de infantil, fixo unha pregunta que me sentín así absolutamente descuberta. Sí, e foi esa pregunta de ti escribiches este libro porque tamén necesitas soñar e voar. E eu dixenlle, pois sí, efectivamente. A vos que vos parece? Que os maiores non necesitamos ter soños? Sí. E voar ca nosa imaginación, a que sí? Senón non se te ocorre nada. Efectivamente, pero ás veces parece como que os maiores xa non podemos soñar, verdade? Imaginación non existirían os libros. Exactamente, nin as películas, nin as obras de teatro, nin a música, Nin os cantantes, nin as letras de cancións, nada. É dicir, seríamos tremendamente pobres, tristes e aburridos. Vale, pero eu soñei e quixen, quero seguir voando e quero seguir imaginando. Pero con esa pregunta descubrironme, verdade? Non era só Xandra a que quere voar e soñar, tamén son eu. Vale? Xandra son un pouquiño eu. Mais? Sí?
Hai máis preguntas? Non? Hai unha pregunta logo. Podemos ceder o turno, verdade? Que tamén hai soños de maiores que che toca primitiva, que eres super mega rico, que tes un robot que fai as tarefas de casa. Claro, e a ti que che parecen eses soños? Vos soñades con ter moitas cousas? Con ter moitos cartos? Eu soño que é fútbol. Claro, que as túas